carcoma. Ausencia penetrante a miña vida, que non me dea tanto por vencida, que non sexa un segundo unha deshora para exiliar a peste das lúas suicidas, para encher os ocos das pegadas das urxentes despedidas, para poder seguir cantando cando ansío unha saída, para tronzar os valos das rúas prohibidas, que suba todo que baixa, rédito incluído, que o pague quen se nutre da miseria, que só sexa razón raíña eterna, que abdique do seu trono prexuízo, e que non se acumule as cruéis demoras, os vertes en sumarte as melodías, as caras con olleiras, as desidias, as tardes de tristuras triunfadoras, para exiliar a peste das lúas suicidas, para encher os ocos das pegadas das urxentes despedidas, para poder seguir cantando cando ansío unha saída, para tronzar os valos das rúas prohibidas, para exiliar a peste das lúas suicidas, para encher os ocos das pegadas das urxentes despedidas, para poder seguir cantando cando ansío unha saída, para tronzar os palos das rúas prohibidas. A golpe de entoar cantos de sorte, facemos resoar ecos faltos de sabia para avivar e a forza de enxalzar tanto desnorte. Abrimos paso a espantos e a quebrantos e a mil contos por contar cruz que perpetúan mitos de noites que son de pedra, avanzan como a hedra que son medra, porque as deixamos medrar e o medo espera moi paciente e non sucumbe o desalento, e hai unha sombra en cada esquina preparada prometendo amparo a todos os paxaros que ali queiran aniñar. Mantemos estadistas con coristas que nos guían para bailar un son de aburrimento e de repolques que cargan ca indolencia e a indecencia, e encantados de acatar seguimos a portar sombras de onte que son de pedra, avanzan como a hedra e que son medran, porque as deixamos medrar e o medo espera moi paciente desde o altar e non sucumbe o desalento desde o altar, e hai unha sombra en cada esquina preparada prometendo amparo a todos os paxaros que ali queiran aniñar, que o medo non coñece a presa desde o altar, e a sexa como duele
sorrinte desde o altar. A seguranza do que avanza facendo sueco alardes nun sendeiro de cobardes que o veneran o pasar. Rebeldes estadeas toman o monte, ruxindo sen mesura na procura dunha vida para evitar que as poida liberar e que desmonte a farsa dos censores e os temores. E debemos aspirar a ser un forte mar, rompendo as pontes que son de pedra, avanzan como a hedra e que somedran, porque as espera moi paciente desde o altar, cumbio desalento desde o altar. E hai unha sombra en cada esquina preparada, prometendo amparo a todos os paxaros que ali queiran aniñar, que o medo non cesa desde o altar. E a sexa cómodo e sorrinte desde o altar. A seguranza do que avanza facendo suer con alardes nun sendeiro de cobardes que o veneran o pasar. E o medo espera moi paciente desde o altar, e non sucumbe o desalento desde o altar. E hai unha sombra en cada esquina preparada, prometendo amparo a todos os paxaros que ali queiran aniñar, que o medo non coñece a presa desde o altar. E a sexa cómodo e sorrinte desde o altar. A seguranza do que avanza facendo suec con alardes nun sendeiro de cobardes que o veneran o pasar. máis arriba. Ah, no. Aí. Que cordera? Fa sostido. Fueron 4 los segundos que pasaron hasta que pude encontrarte entre los rostros congelados, y pasó una eternidad al mirarte y contemplar en tus ojos reflejada mi mirada. Y hoy bendigo las razones casuales por las que decidiste elegir mi banco para esperar, para encontrar. Fue tu roce, fue tu aroma despertando mis hormonas, lo que me obligó a cerrar la mente y respirar y controlar la activación. Y mi razón se convirtió en buscarte entre las calles, en los parques, tiendas, bares, en sonrisas y destellos de cristal. Quien siguió la consiguió y esta historia comenzó a brillar. Ben, que tal? Boa tarde a todos, benvidos ao Pazo de Mos. E antes de seguir, iba a pedirvos unha cousa. Hai sitios de sobra, achegaros todos hacia adiante, porque queda así todo un pouco, verdad que podríamos entre os dous lados, se podedes botarvos un poquinho hacia adiante, porque está aí, quedan eses ocos, e ao final, pois, estar tamén preto de elas, cando vos estén, pois, contando un pouco do que vai, pois, melloriño que botedes para adiante. Sinto molestaros, pero que me queda así un poquinho.
É que mellor estar así un poquinho arroupados. Ben, nada, pois, sinto, pero a verdade que ten moito mellor aspecto e en un acto deste tipo, deste calado, pois tamén estar arroupados dá moito simbolismo o que temos hoxe aquí. Nada, moitas... Bueno, sigue chegando xente, vamos a esperar un segundo. Mellor. Vale, pois, vira hacia diante, por favor, non deixar ocos por aí, se podedes. Graciñas. Ben, pois, benvidos a todos ao Pazo de Mos. Moitísimas grazas á Diputación de Pontevedra, a Paula, diputada provincial, e a todo o seu equipo, porque a verdade, iniciativas como esta, ollando un pouco todo o que esta iniciativa de Aquí faltan páxinas, a verdade que facía falta este tipo de iniciativas. En xeral, todo o traballo da Diputación en igualdade de fai anos, desde que está esta nova Diputación, hai un mimo e un cariño detrás de cada cousa que se fai, que calquera, bueno, pois os que estamos dentro da vida do que é a política, sobre todo a política relacionada con a igualdade, hai un antes e un despois deste cambio na Diputación de Pontevedra. Por iso que antes, tanto Paula como a Sandra, moitísimas gracias por esta transición de facer unha transición tranquila a unha política en igualdade para todos e desde todos os puntos de vista. Por iso que moitísimas gracias polo que facedes. Pouco máis, eu quero deixar a palabra realmente ao que vimos a escoitores aquí, pero sí que facer este tipo de actividades, por exemplo, pois, o caso de Corona, González Santos, para min, como cociñeiro, era unha descoñecida. E resulta que pois viviu neste concello, o seu pai foi médico aquí, ten moita relación con este concello, co Porriño, bueno, sobre todo con Ribadeo, pero era unha descoñecida para unha persona como a min que son concelleiro de igualdade, e creo que é super necesario este tipo de actos de recoñecemento de mulleres que foron super importantes e que faltan páxinas para contar a súa historia e que por eso son tan necesarios como o que temos hoxe aquí. Así que moitísimas gracias a todos por vir, que estedes aquí demostra unha inquietude por coñecer a este tipo de mulleres referentes e fortes, e por eso que moitísimas gracias. Vou dar a palabra a Pablo Bouzós e que disfrutedes. Moitísimas gracias. Moi boas tardes a todos e a todas. Moitísimas gracias por acompañarnos nesta nova entrega dun programa tan especial como é para nós Aquí faltan páxinas. Unha iniciativa candidata aos premios tan prestixiosos como aos premios Onda, que nos permiten poñer en valor o papel de grandes mulleres que viviron e viven na provincia de Pontevedra, como é hoxe a nosa autora, a nosa protagonista e a veciña daqui de Mos, Corona González Santos, fotógrafa e xornalista. Quero darlle tamén as gracias a Celia Castro Fernández por acompañarnos nesta tarde e polo labor que está facendo Celia. É catedrática do Corpo Superior de Ensinanzas Artísticas e doutora en Humanidades. Celia afonda na trayectoria de Corona, da que é moi coñecedora da súa vida, da súa trayectoria, e ten experiencia, como ben estaba contando, donde a conoceu e vai falar sobre elo. De feito, convídovos a que leades o seu libro Ramón González e Corona González Santos, un matrimonio de filántropos. Pero permitídeme que tamén fale un pouco desta muller que entregou a súa vida á fotografía e ao mecenado da vida en sí desta muller. Unha muller cunha forte vinculación con este concello, como ben dixo o concelleiro de Igualdade, neste concello de Mos no cal nos atopamos, pero tamén co do Porriño, no que a súa casa consistorial deseñada por Antonio Palacios foi unha parte posible e, sin duda, grazas a ela. Corona foi unha das primeiras fotógrafas afeccionadas de Galicia,
despois de quedar maravillada polas fotografías que viu na Exposición Universal de París durante a súa luna de mel. E, ademais, unha muller con grandes propósitos sociais, xunto co seu marido, o empresario e banqueiro de Ribadeo, Ramón González Fernández, fixeron doacións ás bibliotecas, deron bolsas de estudios e apoiaron proxectos comunitarios. Para nós, para a Deputación de Pontevedra, é fundamental ensalzar a trayectoria de mulleres desta provincia como é a nosa, como Corona e outras moitas. As cantadeiras de Gargamala, Dona Concha, a modista Juaniña, as alfombreiras, as nais contra a droga, as mulleres do mundo do viño, a científica Marisol Soengas, a soprano Matilde Vázquez, a cineasta Cruz Risco ou as primeiras policías locais Marina Ledo e Begoña Vilar. Todas elas protagonistas desta nova edición de Aquí faltan páxinas. E todas elas mulleres que abriron o camiño a outras e traballaron para facer desta provincia un lugar moito mellor. Remato xa, como non, para comenzar o faladoiro desta gran protagonista como é hoxe Corona. E gostaríame facelo reiterando o compromiso deste Goberno da Deputación coa e pola igualdade. Ao longo destes anos estamos a demostrar que esta é unha das nosas grandes prioridades e tamén que sumar vontades sen crispación, con diálogo, é o único xeito de conseguir avanzar. Cada un mundo mellor e máis xusto. Así que desexo que isto que estamos sementando sirva para construir unha sociedade mellor e unha propia provincia, como non, mellor. Estou segura de que o conseguiremos. Moitísimas gracias. Vamos a disfrutar deste faladoiro e, como ben dixo o compañeiro de Igualdade, Aquí faltan páxinas. Esta é unha libreta onde conta a historia da protagonista de hoxe de Corona, pero ten tamén en blanco para que aquí faltan páxinas, cada un conte tamén a súa historia. Creo que é importante dar estes homenaxes ás mulleres que sempre están aí carón de nós en silencio, pero aportando unha labor tan importante para o que é a sociedade hoxe en día. Moitísimas gracias e vamos a disfrutar. Boa tarde, benvidas, benvidos á presentación dun novo capítulo de Aquí faltan páxinas, que, como sabedes, pois, é unha colección dedicada a descubrir historias de mulleres extraordinarias que durante demasiado tempo quedaron fora dos relatos oficiais, como, bueno, pois aquí nos acaba de mostrar o concelleiro, non? Incluso no lugar que a acolleu durante tantos anos a Corona, pois igual non a coñecemos o suficiente. Eu son daqui ao ladiño e tampouco, non? Hasta que me metín a investigar. Corona González Santos, pois era unha muller fascinante, unha fotógrafa afeccionada nun tempo no que non era nada doado pois acceder a unha cámara, pero era viaxeira, culta, era curiosa e, ademais, estaba profundamente implicada coa vida social e cultural dos lugares que habitaba, que foron, sobre todo, aquí, Mos, tamén o Porriño e Ribadeo, non? Xa falaremos diso. E xunto ao seu marido, Ramón González, pois tamén era unha mecenas, o que naquel momento era un labor de mecenado que hoxe xa non se dá, pero naquel momento xente cos posibles que les tiñan sí que desenvolveron ese labor. E hai unha cousa especial, logo desenvolveremos isto, pero hai unha cousa que creo que fai especial a Corona e é que ela non buscou para nada nunca notoriedade en ningún dos ámbitos nos que destacou e justamente por iso creo que é moi representativa daquela xeración de mulleres que desenvolveron proxectos moi interesantes desde lugares de sombra ou lugares secundarios, que hoxe miramos con outro foco e lles poñemos a luz, pero que naquel momento
pois nin ela quixo, ni podemos decir incluso que non estaba ben visto, non? Que as mulleres quixeran dar moito a nota e destacar. Desde logo a corona era discreta, o matrimonio, podemos decir, non? Que tampouco se gababan, nin lles gustaba figurar como efectivamente donantes e mecenas de todas estas causas. E hai unha cousa que é moi importante, Celia, presentamos a Celia, porque hoxe, grazas a traballos de investigación como que desenvolveu Celia, 12 anos xa Celia, investigando a corona. Pois coñecemos moitísimos máis datos da trayectoria de Corona. Grazas, Celia, por acompañarnos hoxe aquí e non só, grazas tamén por acompañar o proceso do podcast dunha forma super xenerosa desde o comenzo. Quero empezar dunha forma que creo que é moi necesaria, porque hai sempre unha pequena confusión coas dúas Coronas González, tan interesantes as dúas que temos en Galicia. A nos tocanos Corona González Santos porque o noso ámbito é a provincia de Pontevedra. E despois está a outra corona, non? Que efectivamente, como comentaba antes Paula, o termo xornalista non o aplicamos aquí, é da outra corona. Para deixar isto claro, porque eu sei que ti como investigadora e historiadora és rigurosa e así como ten que ser, e efectivamente, Corona destacou pola fotografía, tamén pola filantropía, e aínda que hai unha reportaxe fotográfica dela publicada no Vida Gallega, tamén o falaremos, realmente ela non foi xornalista como a outra corona. Bueno, pois vamos presentar un pouquiño a Celia, máis alá da investigación de Corona. Celia Castro é historiadora e investigadora, autora de diferentes traballos centrados na memoria cultural e social de Ribadeo e do norte de Galicia. Nos últimos anos desenvolveu un importante traballo de investigación alrededor da figura de Corona González Santos e Ramón González, recompilando documentación, fotografías, publicacións e materiais dispersos que permitiron reconstruir unha biografía fundamental para entender non só a historia desta muller, senón tamén a historia dunha época. O seu traballo cristalizou aquí na publicación deste libro, que xa comentaba antes Paula, que se titula Ramón González e Corona González Santos, un matrimonio de filántropos, e que é unha investigación imprescindible para achegarnos á dimensión cultural, social e humana desta parella. Grazas ao seu labor, como dicía, hoxe coñecemos moito mellor o papel de Corona como fotógrafa, como muller culta e tamén como parte activa dun mecenado e dun compromiso social que deixou unha enorme pegada tanto en Ribadeo como aquí en Mos e tamén no Porriño. Gustaríame agradecer tamén, e aproveito para preguntar se acaso está por aquí como público, Fernanda Padín Ogando, porque eu non teño o placer de coñecela, sí que intercambiamos mensaxes, ela é autora do blog Fotógrafas Pioneiras, que é un traballo excelente tamén que nutriu este podcast, e eu convideina, non creo que este, porque non se manifesta. Bueno, en todo caso, queda aquí o noso agradecemento porque o traballo que ela recolle aí no blog tamén é ben importante e está moito dese traballo tamén aquí volcado. E Celia, nada, se che parece, pois podemos comenzar pois por esa parte, non, que creo que é unha das cosas máis sorprendentes cando nos achegamos a Corona, que comprobar até que punto permaneceu invisible durante tantísimo tempo. Entón eu quero saber como chegas ti á súa historia e en que momento entendes que detrás destas fotografías que hoxe coñecemos, e detrás desas referencias dispersas hai unha figura realmente extraordinaria. Bueno, en primeiro lugar eu quero dar as gracias á Deputación de Pontevedra por contar comigo. O teu estupendo equipo, a todas estas persoas que traballan poñendo de relevo as figuras destas mulleres tanto tempo esquecidas ou ignoradas, simplemente non se tiñan en conta. Me parecedes persoas dunha gran profesionalidade e me encanta aquí faltan palabras ou aquí faltan verbas. Me considero moi orgullosa por poder estar a segunda vez que estou aquí. Estuve a primeira vez falando no Concello de Porriño presentando este libro co meu alcalde
e me considero moi orgullosa de estar en este lugar tan hospitalario, que a concelleira, o concelleiro de Igualdade, a concelleira de Igualdade, etc., me tratan con cariño, o mismo que Marian, o mismo que Patricia, e sinto un gran agradecemento e estou contenta de poder poñer o meu grauiño de area en esta biografía de Corona. Ahora, respostando o que me acabas de preguntar, bueno, eu coñecín a Corona, para empezar. E tiveches a sorte de coñecer Sí, a Corona. sí, que chamábamos Doña Corona. Entón, eu si podo perder un minuto en contar as miñas experiencias, pois vou a facer moi a gusto compartindo. Resulta que eu nací en Ribadeo e a miña familia vivía na mesma rúa que donde vivía Corona. Bueno, Corona vivía fundamentalmente en Porriño e en Vigo. O que pasa é que se achegaba a Ribadeo en algunhas ocasións. Tiña unha casa que fixo despois de quedar viúva, pero que puxo unha placa ali en recordo de Ramón González, porque sempre estaba lembrando a figura do seu esposo. Bien, nós éramos unha serie de nenos traviesos, de ter 5 ou 6 anos, que nos dedicábamos ás cousas que se facían antes, que non había televisión ni nada, non? Entón xogábamos ao escondite, etc., etc. E unha das nosas actividades preferidas era facer comiditas. E de onde vamos a sacar nós os ingredientes para facer comiditas? Moi ben, pois dos xardíns da rúa. E, sobre todo, do xardín de Dona Corona, porque, como non iba, pois podíamos coller plantas, etc., non? Pero a casa de Dona Corona cuidaban dúas persoas, María e Sabina. E Sabina, que cuidaba a súa vez a María, era unha muller que, claro, se enfadaba, estaba farta de que estuéramos rompendo as plantas, etc., e nos decía, cando veña Doña Corona, vais a ver, desde a ventana, cando veña Doña Corona, vais a ver. Bueno, resulta que Doña Corona chegou un día. Chegou un día, un coche fantástico, con un chofer con gorro de plato, pararon ali. Era unha señora, eu recordo, eu teria 5 ou 6 anos, un gran empaque, cunha cara luminosa e alegre, e se puxo tamén na ventana, con Sabina, a mirar a rúa. E Sabina dixolle, porque nós seguíamos con nosa historia, mirando así de reollo e tal, pero por as plantas e tal, dixo, mire, Doña Corona, esos son los niños que estropean el jardín. E Doña Corona mirou así, ao vez e dixolle, Sabina, deje jugar a los niños. Isto se fala moito do perfil de Dona Corona. Entón, para nós, Dona Corona non foi unha figura, tuéramos medo nesos momentos, non? Sino foi unha figura simpática da nosa infancia. Esos recordos me quedaron sempre. E, bueno, empezou todo traballando sobre o pintor ribadense Benito Prieto Coussent. Benito Prieto Coussent foi un pintor que gañou unha terceira medalla na Exposición Nacional, me parece que do 45, viviu no Padul, en Granada, e un xenio, un home xenial, non? Pero un pouco esquecido porque era un home profundamente cristiano e profundamente anarquista. Estuvo na cadea, en Vigo, e librou por pelos, e eu ainda penso que ao mellor a man de Dona Corona fixo aí algo. Bueno, a Corona encargoulle un par de cadros, en realidad 3, un retrato de Ramón González, unha Santa Cea que é preciosa, datada hacia 1930, na que rodea a Jesús con un montón de mendigos, xente marchinada, etc., un realismo impresionante. Ese cadro estuvo na casa e está actualmente na casa de Dona Corona. Entón, eu, para investigar sobre Benito Prieto Coussent e a súa relación con o mecenazgo de Dona Corona, pois me puxen en contacto coa familia, que donde o primeiro momento me facilitaron absolutamente todo. E empecé a traballar. Bueno, o caso é que primeiro fixe un artigo, Corona González Santos e Ramón González, un matrimonio de mecenas, pois un segundo, Corona González Santos e Ramón González, apuntes para unha biografía, e o terceiro, Corona González Santos e Ramón González, unha vida de mecenado. Aí, para mí, se quedaba todo. Pero o ano pasado foi o centenario de Ramón González. Entón, contactaron comigo por si quería escribir un libro sobre Ramón González e Dona Corona. Seguida dixen sí. O que pasa é que necesito tempo. Isto non é doado porque, claro, tiña tamén que conseguir, que conquerir datos da estancia de Ramón González en Argentina. Ramón González se foi aos 14 anos
e se estableceu primeiro en Bos Aires e despois en Rosario de Santa Fe. Podemos aproveitar, se che parece, para facer esa pequena digresión. Bueno, Sí. realmente Corona non naceu aquí, ela naceu na Laracha, Sí. non? Corona pertencía a unha familia numerosa, o pai Sí. era médico, destinano aquí, e Sí. é cando ela chega aquí para vivir nesa casa da Vila do Adro. De Vila do Adro, sí. Vale, e é aquí, pois, cando coñece a Ramón, Sí. que é, bueno, o que se coñecía, non? Como bueno, pues eso, un emigrante retornado, lle chamamos agora, pero naquel momento eran os indianos, non? Eran os indianos, Os indianos sí. que chegaban con diñeiro e con vontade de axudar, xa desde ali e tamén aquí. Bueno, pois eso, conseguín poñerme en contacto co cónsul Pablo Platas de Rosario de Santa Fe, que me facilitou todo. Se conta, e debe de ser verdad, Ramón, bueno, xa era moi rico, aos 39 anos, xa deixou de traballar. Aos 44 anos se ven porque é un dos fundadores do Banco del Río de la Plata, Banco Español del Río de la Plata. Entón, ven con considerable fortuna e ven a ver un amigo da emigración a Porriño. En Porriño coñece a Corona, que estaba paseando con unhas amigas pola estación do tren, que era o que se levaba entón, e quedou enamorado. O caso é que isto sería en xuño, así en novembro se casaron. Era 20 anos maior que Corona. Corona, efectivamente, era filla de Faustino González Cobas, médico de Mos, e que lle chamaban a Corona e as irmás as de Cobas, ou os de Cobas. Tiña un irmán ou dous, me parece, eran como 9, non? E era unha persoa da boa sociedade do momento, que se relacionaba, como ti dis, con os círculos concretos de xente. Esa era a miña seguinte pregunta, non? Bueno, pois vemos que no podcast explícase moi ben que Corona nace efectivamente nunha familia acomodada e que iso pois lle permite acceder a determinadas experiencias culturais, tamén a determinados contactos. Como era a vida dunha muller da súa clase social nesa Galicia de finais do século XIX e ata que punto Corona se move dentro dese modelo e ata que punto tamén o trascende. Quero dicir que hai nela algo, sen lugar a dúbidas, extraordinario, sen saírse, non, dese marco, que era ese marco que había, e sen saírse dese marco, ata que punto, bueno, pois ela acata o marco e a partir de onde o trascende. Bueno, eu penso que depende tamén do momento e do momento en que te movas e no lugar en que te movas e con a xente en que te movas. Non é o mesmo ser a filla de don Faustino González Cobas que ser outra persoa. É dicir, era culta porque tiña unha relación tamén por a profesión do pai pois, con outra xente culta. Ben, Corona era unha persoa con inquedanzas, moitas inquedanzas. Me imagino que unha persoa con bastante personalidade. E iso non só se refire a Corona, sino que tamén as súas irmás. Creo que eran todas bastante independentes. Que trascende, me preguntas? Eu creo que Ramón González fixo aí moito. É dicir, non que impulsase a Corona, porque Corona xa tiña o impulso propio, sino que non lle cortou as alas. Vale. Entón, me perdonades, porque son de Ribadeo, non ten que ver con o de Ramón González, pero quero decir que ao lado de Corona estaba Ramón González, no sentido en que sempre potenciou as cualidades de Corona. En ese sentido, pois, foron moi parellos, penso. Un bo tándem. Bueno, naquel momento que non che cortaran as alas xa era... Pois sí. xa non estaba nada mal. Hai un momento clave na súa vida, que é o pouquiño de coñecerse, porque como ti acabas de contar, realmente coñeces e casan en poucos meses, non? Que é a viaxe á Exposición Universal de París, a de 1900, non? Bueno, pois eso, todo impresionante que podamos imaginar nese momento, pois avances técnicos, fotografía, modernidade, electricidade, cousas que aquí non había nin tiñamos.
Que importancia crees ti que tiveron as viaxes? Porque esta foi unha e foi moi importante, non? Porque supón que Corona regresa desa exposición cunha cámara fotográfica. Casi nada, non? Podo... Sí, por favor. Bueno, esta é a portada do libro meu. A ver que pasa. Esta, vamos a ver. Esta foto a quitaron no seu viaxe, bueno, fixeron no seu viaxe de noivos en Barcelona. Corona e Ramón, no gabinete Napoleón, en foto Napoleón. Bueno, o gabinete Napoleón, foto Napoleón, rexentado por Fernando e Anaís Napoleón, era unha das institucións máis prestixiosas en cuanto a fotografía de Barcelona. En realidad, Fernando non apelidaba Napoleón, pero a súa muller Anaís, como entón, vendía muchísimo todo lo francés. Pois dixo, vamos a poñernos Napoleón, porque así vendemos máis. Entón, pararon, non sei se a ida ou a volta, non teño ese detalle, en foto Napoleón e sacaron esa foto que está na portada do libro. En París, pois, como sabedes, nas exposicións nacionais e en outros sitios, pois, se presentaban todos os adelantos técnicos. Realmente, a fotografía, sabedes que a patentou Daguerre, ainda que non a inventou el, en 1832 xa había fotografía. Xa fotografía daguerrotipos, despois fotografía de placas, que é a que fai Corona, etc. Entón, a fotografía empeza a ter moita importancia porque ali donde non está un cadro está unha fotografía. Democratizou a imaxe. É dicir, non todo o mundo pode mercar, pode acceder a que lle faga unha pintura, pero sí, casi todo o mundo pode ter unha fotografía. Entón, foi un gran boom. Corona estuvo en contacto, se supón, todo isto son suposicións, na exposición de París con fotógrafas alemanas, veu a obra de toda esta xente e entón mercou unha cámara Gaumont que tampouco se podía permitir eso todo o mundo, o sea, que de momento esas cámaras eran caras. Despois, bueno, xa que unha cámara fixa, unha cámara de caixón, tú pois derriba de un trípode e sacas fotos. Bueno, tamén a podía coller, pero bueno, quedaba mellor así. Unha cámara bastante grande e bastante boa. E a partir de entón empezou a fotografar. Se cree que a partir de 1925 que morre Ramón, ela xa non fotografou máis. Pero, como que pasa? Que antes as fotos non se databan. Mellor se poñía foto de Pepito Martínez, pero non se poñía 1910. Eso incluso nos fotógrafos profesionais. Por eso, moitas veces, moi difícil datar a fotografía. Me refiro ás que fai ela, porque eso sabemos exactamente que foi feita no viaxe de noivos. Bueno. Eu preguntábache, pois, iso, que importancia tiveron as viaxes na selección que fixeches de fotos, non sei se teremos algo máis, as viaxes no percorrido de Corona como fotógrafa. Bueno, a fotografía é moi importante na vida de Corona. Eu fixen esta pequena presentación, que ao mellor non é moi adecuado en estes momentos, non? Pero as fotografías de Corona, bueno, estas son fotografías familiares que xa me referirei despois. Empeza facendo fotografías familiares, fotografías de grupos, fotografías de paisaxes, etc. Fai algunha cousa máis que trascende máis como reportaxe fotográfico sobre a obra teatral Canción de cuna, en la revista Vida Gallega. Bueno, isto faise en Porriño. Resulta que precisamente o director escénico de Canción de cuna era José Palacios. José Palacios era, como sabedes, o irmão do arquitecto Antonio Palacios. Os González estaban moi relacionados con os Palacios, non? Porque incluso o Banco Español del Río de la Plata que hai en Madrid é feito por Antonio Palacios. De aí, supoño que Antonio Palacios e Ramón terían tanta amizade
que lle encarga o Concello de Porriño, Antonio Palacios. E José Palacios era farmacéutico, como sabes, tiña unha farmacia preciosa, modernista, que lle fixo o seu irmán en Porriño, e trata moito con eles, e é o director desta obra teatral, Canción de cuna, que, bueno, se trataba de unhas monxas que recollen a unha nena que estaba en unha inclusa, la educan, e despois, ao final, esta chica se casa e se vai, non? E aquí fai todos estos, aquí vemos un autorretrato de Corona, porque se facía tamén autorretratos, e unha serie de fotogramas de escenas determinadas. E eu traía, e ao mellor se sai un pouco de isto, traía para que virades esta fotografía de 1905. Esta é unha das, bueno, das sinaladas, non? Pero esta non a fai Corona. Esta fotografía se fai no Porriño en 1905, pero curiosamente están, e perdonades, bueno, señalo con isto, pero prefiero, están don Ramón, que é o único que ten o sombreiro como de la Pampa, un pouco gauchesco, todo o resto da xente son persoas de Porriño, irmás de Corona, etc. Aquí está Corona, son irmás, e aquí temos a José Palacios, o farmacéutico, e posiblemente este ou aquel, non o sei fixo, sería Antonio Palacios, o arquitecto. O sea, o círculo dos González en Porriño era un círculo onde trataban a toda esta xente, non? E, bueno, Dicíache que esta é sinalada no sentido de que, bueno, eles estaban tamén en contacto con esta sociedade que nos colle no que foi a época do regionalismo, e vemos aquí, bueno, pues como esa defensa, non? De moitas desas persoas vestindo o traxe galego, eles contribuíron tamén precisamente en Ribadeo a financiar algunha formación musical, etcétera, etcétera. O sea que, bueno, nese sentido podemos dicir tamén que fixeron país os dous, non? Que tipo, bueno, hai unha circunstancia tamén moi, que creo que non sei se temos información sobre ela, que aquí cerquiña estaba María Viñals, que é alguén moi importante tamén para, bueno, xa ten o seu propio capítulo neste podcast, e é importante para o Departamento de Igualdade da Deputación. Aquí en Soutomaior estaba María Viñals, e curiosamente María Viñals tamén era unha afeccionada á fotografía, non? Pero que tipo de mirada tiña Corona que, digamos, que identificase a ela de unha forma particular? Bueno, para mí, Corona ten moito gusto fotografando. Achégase ao modelo, pero non se achega dunha maneira aséptica, sino que dá, podemos considerala unha fotógrafa pictoricista. Sabemos que o pictorialismo é unha tendencia fotográfica no que de algún modo se achega a fotografía á pintura, coa luz difuminando, creando un ambiente. Este é un autorretrato na súa casa de Viladoadro, un ambiente ensoñador, un ambiente de alguna maneira romántico. Ela, sobre todo, é intimista. Fotografía a persoas que coñece. Eu penso que lle gusta moito máis a figura humana que a paisaxe. Ten unhas paisaxes tamén espléndidos, non? Por exemplo, vamos a ver, aquí é a súa nai, Doña Jesusa Santos Cervela. Dona Jesusa. Entón, aquí aparece, como vedes, un pano de fondo que ela coloca pois unha sábana ou unha tela para resaltar a figura da nai, que aparece con unha mirada ensoñadora, como ensimismada. E, ademais, o gusto e a elegancia coa que traballa o que sería toda esa pequena natureza morta que está encima da mesa, o mantel, o sea, fixándose nos obxectos, achegándose aos obxectos. En ese punto me parece que ten unha gran sensibilidade. E unha sensibilidade tamén a hora de captar o espírito infantil, dúas nenas con parasol.
Se solía, bueno, e despois fotógrafos máis tarde, por suposto, como Virgilio Vieites, etc., que fan figuras comparando unha figura con outra, decir, pares, tríos de xente, etc. Aquí capta pois a mirada infantil que están, e además a actitude que están aguantando para non moverse. Me parece que hai vento e están aguantando ese paraugas, aguantando para non moverse, porque os nenos é algo moi difícil de fotografar. Ela, como vedes, se fixa sobre todo no primeiro plano, mentras o plano de fondo aparece borroso. Non estamos vendo que se fixa sobre todo nas figuras infantís e no... E na que mostraches antes, co pano branco, Sí. claro, ela, quero dicir, foi unha fotógrafa que chegou a ter unha técnica bastante depurada, e da que se di que ela mesma retocaba e recortaba as fotografías. Quero dicir que aquí vemos o pano e vemos o que é a placa completa, non? Que o mellor despois isto sería reencadrado, non? Que lle chamamos. Bueno, a súa familia recorda que tiña un cuarto para revelar. Isto xa é importante, non? Porque non era sacar fotos para que outros llas... E además, as placas teñen distintos tamaños. É dicir, non se limita a un solo tamaño de placa. Ten 3 tamaños de placas fotográficas. Era placas al colodión, placas de vidro. Bueno, aquí si temos as viaxes, non? Bueno, este é o buque Escola Nautilus na dársena do Arsenal de Ferrol. Pero a mí me gusta porque ela vedes o ceo nuboso, os reflexos na auga, como algo borrosas, o que é a parte das velas, o sea, xoga coa luz, xoga cos efectos lumínicos, co claro escuro. Por eso se poderían encadrar en un certo pictorialismo, porque non é a chega a unha figura asépticamente, sino que a luz vai modelando, vai dando un aspecto de ensoñación. Isto creemos que pode ser de Ribadeo, pero fixadevos na auga, nos reflexos da auga, como busca o momento, como busca un cadre, difumina o plano de fondo, se fixa fundamentalmente no primeiro plano, no primerísimo plano. E, bueno, a mí esta foto me encanta, porque é onde se casaron Corona e Ramón. E aquí hemos na Capela das Angustias de Sanguinera. E resulta que Corona, esta foto sería antes de 1913, porque en 1913 ela dona este retablo, un retablo neogótico de Nogal, a capela onde se casaron. E por que non pode ser este Ramón González? Porque a foto a fixo Corona. Pero, bueno, eso xa entraría no terreo da hipótese e tampouco se pode inventar, pero parecerse parece, non? Pero a claridade, esa claridade, isto, o que decías antes, que demostra pois unha técnica depurada, o sea, unha técnica depurada, e además que en fotógrafas aficionadas tampouco é tan doado ter esta técnica depurada, non? Sí, pero ela preocupouse tamén por recurrir, non, a fotógrafos coñecidos para intercambiar xustamente coñecementos, tanto aquí como tamén en Argentina, non? Onde viaxaban e tiñan alá un fotógrafo de man. En Argentina non coñezo moito o tema, en Ribadeo sí, porque o pai, casualmente, de Benito Prieto Coucent, era un fotógrafo de La Bañeza, Benito Prieto Ferrero, un extraordinario fotógrafo. O seu fillo aprendeu ali a luz da fotografía e pintaba por fotografías de placas. Entón, con Benito Prieto Ferrero tiña moita relación. Benito Prieto Ferrero fixo esta foto dunha juvenil Corona, como máis ou menos en 1907, 8, non sei a data exacta, máis fotografías, non? E ademais os momentos, digamos, de lecer que tiña o matrimonio González tamén se solían inmortalizar. Bueno, hai que decir que as que estamos vendo, as que son de Corona,
pois podemos acceder a elas grazas a que a súa familia depositou no Museo de Pontevedra, tamén dependente da Deputación de Pontevedra, pois unha parte do seu legado. Imagínase que habería moitas máis, pero son como unhas 127 placas 127 placas, sí. Que están ali custodiadas e que, bueno, pues, grazas a esa sensibilidade de poñer en mans dunha institución pública este legado, temos hoxe coñecemento e acceso, non? Iso tamén hai que poñelo en valor. E además facilitan os investigadores. Efectivamente, porque é certo que non están expostas ao público, pero están nunha sala de investigación para quen queira consultarlas. Sí, sí, é sí. certo. Pois, se te parece, podemos pasar a outra parte na que Corona destaca, que é a filantropía, non? Xunto con Ramón, que tipo de obras desenvolveron e apoiaron xuntos? Bueno, moitas. O sea, pero é como a punta dun iceberg, porque ti ves a punta e non ves o que hai debaixo. O que se ve son casi todo obras materiais. O Concello de Porriño, a Iglesia de Santa María de Porriño, a Orde Terceira de Ribadeo, a Praza de Abastos de Ribadeo, que xa foi contratada en vida de Ramón, pero Ramón faleceu e terminou na Dona Corona. Pero axuda a grupos folclóricos, aquí axuda a exploradores, becas, axuda a xente, a mariñeiros que se quedaron sin nada, axuda na gripe do 18, axuda a conventos, axuda a institucións, mecenas de Benito Prieto Cousén ou de Medal, por exemplo, do pintor pontevedrés Medal. Moito que non se sabe porque eles non querían que se soupera, pero becaron a moita xente. E despois en Argentina, porque ao falecer en Ramón, Corona vai a Argentina, Ramón donara moitos cartos para el Hospital Español e para el Club Español. Bueno, entón, ao falecer en Ramón, Corona vai a Argentina e dona para o Hospital Español, aunque xa lle dera os dous moitos cartos, dona el pabellón Ramón González, pediatría, cirugía, etc. É considerada, galardonada en Argentina e precisamente ela e outra señora, muller de un español, tamén filántropo, Firma Mayor de Estévez, son as dúas únicas mulleres que no elitista Club Español de Rosario de Santa Fe poden chegar a ser socias, porque as mulleres non podían ni ser socias ni entrar. O sea, podían ir a un baile acompañadas dos maridos. Pero, se me permites, claro, non sei se me estou salindo do guión, pero se me permites, esta sería a Corona hacia 1931, pabellón Ramón González donado por Doña Corona, e viaxou para isto. Aquí está recollido no boletín del Hospital Español de Rosario as figuras de Corona e de Ramón, xuntamente con outros donantes e todo o que fixeron, é dicir, que ali se ten moi en conta. Tan en conta que o brao pasado se lles fixo unha homenaxe a Corona e a Firma Mayor de Estévez como mulleres importantes para o desenrolo de Rosario, porque elas contribuían económicamente a todo isto. O sea, e xa digo, moitas cousas que non se saben. O sea, é como eso, como a punta dun iceberg que tú ves a punta e non ves todo o que hai debaixo, non? Eu quería preguntarche precisamente, ese mecenado discreto, esa discreción, pode ter influído tamén no feito de que hoxe, Corona non existan sobre ela todas as páxinas que deberían. Pode ser, eu creo que ela aterrorizáballe isto, sair nos papeles, non? Vamos a ver, unha persoa que se movía unhos círculos, viaxeira, efectivamente, pero sempre digo, non confundir con Corona González Estévez. Corona González Estévez era unha xornalista moi dinámica, independente, e iba tal. Non, Corona iba sempre acompañada de un señor. Hasta para ir pola calle Príncipe, creo que se chama Príncipe en Vigo, non?
Non hai unha calle que se chama Príncipe? Sí, a Rúa do Pois iba, Príncipe, sí. según os seus descendentes, acompañada do señor. Viaxa acompañada de un parente, de un irmão ou dun sobrinho, aparece na prensa de época, Faro de Vigo, non sei que, han llegado doña Corona e su hermano, non sei quen, ou su sobrino, non sei cuánto, non? En ese sentido, era unha muller moi tradicional. Tamén, unha cosa que me gustaría decir, porque casi nunca se reseña, non é que fora moi prolífica, pero era escultora en cemento. É verdade. É dicir, facía algunhas reparacións de esculturas en cemento, facía modelado. Aquí hemos fixo algunha, non sei, creo que lembro, pois algunha santa que caeu e rompeu, non? E foi ela que reconstruiu a man con cementos. Sí, sí. Y en la casa, en el Pazo de los Cobas, en la parte de atrás hay cantidad de esculturas e incluso pues una virgen y demás, y en cemento. Claro. Sí, seguro, claro. Y ahora que lo dices, Seguro. soy de ese barrio, Seguro, sí. Y lo conozco y hemos ido a jugar y nos hemos metido a caminar por allí, ahora no porque están los drogadictos ocupándolo, pero hemos ido muchas veces por allí y tiene ahí así, pues todo con cemento hecho, y hay una virgen que a mí la primera vez que me llamó la atención, allí en medio de del Pazo de Cobas, que me acabo de enterar que era de los padres de Corona. Pois chamadese o Pazo de Cobas. O Pazo de Cobas. O que se coñece como Vila do Adro. Sí, pero es el Pazo de Cobas. Está al lado de la Capilla de las Angustias, que bueno, formaba parte de todo eso. Pois aquí dispostas para que nos contes o que queras, e se non tamén aproveito xa para abrir a conversa e para que participedes desde aquí, bueno, que teña algunha pregunta, algún comentario, algún dato, que participe, por favor. Esa fotografía es el Pazo de Cobas y está tal cual, bueno, hay un trozo que cerraron y, perdón, ese es el Pazo de Cobas, que está, bueno, antes de llegar a Porriño, antes de llegar a la rotonda, y está tal cual, bueno, está un poco abandonado, pero se reconoce perfectamente en la fotografía. Incluso esa ventana que se ve ahí detrás con esas contras, es que están en esas contras ahí. Sí. Es un lugar que la parte de atrás, que es la más desconocida, porque sí que da a la carretera nacional, pero tiene un gran jardín para atrás, y yo que soy una valiente, que a veces me meto donde nadie me deja, porque estaba cerrado y me metí alguna vez, y por detrás la verdad es que tiene un montón de, ya te digo, me llamó la atención que es como una especie de capillita con una virgen y hecha de cemento, y ahora que comentó lo del cemento, pues digo, pues sí. Pues, A mí esta fotografía encántame, porque, bueno, como vedes, o Passepartout é modernista, precioso e tal. E despois, os González e os Cobas e tal debían de ser moi familiares, non? Entonces, aquí están con un irmán e con os padres. Bueno, aquí están Ramón e Corona, aquí están don Faustino, doña Jesusa, outra filla, etc. Pero, ademais, a influencia que ten a pintura sobre a fotografía e a fotografía sobre a pintura. En este caso, a pintura sobre a fotografía, porque compoñen en grupitos, como se compoñían nos cadros, como se foran escenas diferentes, pero metidas en o mismo escenario. E aquí, non sei onde será isto, mellor tamén o mismo Pazo de Cobas. Sí, es en el mismo Pazo, sí, es el mismo Pazo. Un dos primeiros coches, non? Que por aquí anduveron. Don Ramón tiña un coche destos, non sei se sería ese mismo, porque aparece en unha foto que non trouxen diante da casa de Cobas, diante do Pazo de Cobas, aparece o coche de Don Ramón. Entón, curiosamente, que non me quero poñer aí para non molestar bueno, para non interferir con o altavoz, aquí está Don Ramón abrindolle a porta a Corona, digamos, como un chofer manexando ou encendendo o coche ou tal, non? E tamén en grupos distintos. Eles eran moi familiares e encantáballes o seu tempo de lecer. Iban a baño de Molgas, por exemplo, iban... A ver, me parece que trouxera outra, pero non trouxen
non trouxen outra, que era tamén moi interesante, non? Trouxen. Non. E, bueno, e lles gustaba pasar en familia un tempo, non? E, bueno, no momento no que Ramón morre, para a Corona tamén remata a fotografía. Aí ela abandona. Se dice. O problema é que as fotografías non se datan. Entón non sabemos se fixo algunha. Polo menos a meirande parte da súa obra estaría feita o seu matrimonio con Ramón. Despois, ela se ven para aquí, vai moi pouco a Ribadeo, e despois vive en Vigo, está aquí coas irmáns, pero eran todas bastante independentes, tenían como vías separadas, tal, pero estaban tamén ao mesmo tempo xuntas. Ela tiña un sobriño, un único sobriño, José Ramón Fontán, que foi alcalde de Vigo, Ramón Fontán, que a súa vez tuvo 8 ou 9 fillos. Igual que Corona eran 8 ou 9 irmãos, que curiosamente o único sobriño de todos era José Ramón Fontán. E iba moito co seu sobriño, o seu sobriño iba a Ribadeo tamén, e hai constancia de que ela viaxaba, pero xa digo, sempre que se sepa con alguén, sobre todo con un señor, non? E, bueno, eu aquela vez recordo, pois, eso, en Ribadeo, con un coche impresionante e con un chofer. E, mira, así para ir rematando, que aprendizaxes crees ti que nos deixa hoxe a figura de Corona González Santos? Penso que nunca se poden perder as inquedanzas e as ganas de facer cousas. Que se as queres facer, as vas a facer. E sempre vas a ter quen te apoie. No seu caso, foi un caso moi concreto. Ramón González era unha persona moi culta, debeu de ter un carácter moi bon e apoiaba sempre a Corona. Pero se unha persona quere facer cousas, debe facelas. Dá lo mismo que tengas 20 años que 40. Entón, nos ten que deixar ese legado de ter ilusións, de facer cousas, de implicarnos no noso redor, de implicarnos filantrópicamente no sentido de axuda aos demás, aunque monetariamente non podamos unhos como poden outros, non? Pero non perder o gusto por a vida e non perder o gusto por a axuda e por a contemplación do que nos rodea. Neste sentido, me parece unha gran muller e, además, xa digo, unha persoa moi discreta. É dicir, que moitas cousas, eu sei que fixo moitas cousas máis, porque mo dixeron, pero nin sei de que se trata, ni nada, pero ela non quería que supera. Bueno, pois, como dicía, se te parece, podemos abrir a conversa para... Gracias. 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 Gracias a Vicelia. Noraboa pola iniciativa, polo programa, pola presentación á Diputación de Pontevedra. Eu si teño unha dúbida, algo que me suscita como muller, evidentemente son outros tempos. Vostede dicía que no momento que queda viúva, ela deixa de facer fotografía, co cal, si que, digamos que esa narrativa desa paixón se ve truncada ou faltarlle, en principio, non? Polo que vostede di, esa paixón pola que ela leva traballando e aprendendo a facer fotografía. Entón, digamos que quedo con un sabor un pouco agridulce, non? Nese sentimento de muller empoderada que disfrutaba co que facía e que no momento que queda viúva, pois que non teña esa ilusión de poder seguir. Deixame un poquinho ese sabor menos agradable, menos dulce, digamos, desta visión que eu me levo desta gran muller. E logo tamén quería saber que unha dúbida que teño, se esta familia, este matrimonio tiveron descendencia, porque, bueno, nas fotografías, como ben se ve nesta pequena exposición que vostede trouxo, ao final son vidas familiares, escenas cotiás, e quería saber, bueno, se eles tiveron descendencia. Bueno, respondendo a primeira pregunta, realmente non se sabe. O sea, se di que a maior parte, a meirande parte das fotografías foron ata que morreu Ramón. Pero non hai unha constancia tampouco, porque as fotografías non se databan. Ela sei que, por exemplo, na Guerra Civil foi enfermeira da Cruz Vermella e a condecoraron por o valor
fixo máis cousas, pero non sei hasta que punto fixo, porque claro, é que non temos constancia, o sea, se supoñen os biógrafos, supón a familia, supón a xente, pero tampouco hai unha constancia. E a segunda pregunta, perdón? Si tiveron descendencia. Non tiveron descendencia, lle encantaban os nenos, non? Entón, pois, sempre iban co sobrinho, por exemplo, que iba moito a Ribadeo, tal. Incluso, os fillos do sobrinho, porque ela viveu hasta os 97 anos, os fillos do sobrinho, pois, andaban moito con ela, lle estaban moito con ela, lle recordan, chamanlle a madriña, porque a madrina de Rosa Fontán. Entón, vamos a ver, unha persona que lle encantaban os nenos, polo menos, eso, pero non tiveron descendencia. Ahora, o da fotografía, xa digo, é que a mí, eu, se non o vexo, claro, se supón, pero se supón. É dicir, a veces supoñemos, e se non hai unha constancia, non sabemos. O que queres dicir é que non che encaixa, non? Que unha muller que nun momento, bueno, pois ten esa afición, esa paixón, que destaca, que se apaixona por iso, pois que o deixe cando, bueno, pois cando perde o compañeiro. Bueno, pois eu entendo que o que di Celia é así, non podemos demostrar, non o sabemos realmente. En todo caso, sí que é verdade que a produción, se algún activo non foi a cantidade, non? Que foi durante os anos que compartiu con Ramón. E tamén é certo, claro, que nesa imaxe que nos facemos de Corona, antes Celia tamén o dixo, non podemos esquecer que non deixaba de ser unha muller tradicional. Quero dicir que, por un lado, estaba nese marco no que polo tempo que lle tocou vivir, pois aí encaixada tiña que estar. E, por outro lado, bueno, pois dentro de todas esas limitacións, ela iba pois facendo as cousas que lle gustaban. Pero, tamén o comentaches ti, pois o mellor non é o caso da outra Corona, xustamente, non? De Corona González Estévez, que xa era pois un perfil de xornalista, que xa era máis independente, bueno, era outro perfil. Máis empoderado no sentido de ir sola polo mundo, non? E Corona, bueno, pois era moi religiosa, Corona. Sí, Corona era irmá terciaria. Irmá terciaria, da Orden Tercera Franciscana. Por eso, ela levantou a capela actual en Ribadeo, porque a antiga estaba moi mal, da Orden Franciscana Terciaria, o sea, a capella da Orden Tercera, con un precioso mausoleo Art Deco, donde está enterrado ela, o seu marido Ramón, que faleceu en Porriño, pero os restos foron trasladados ao cemiterio de Ribadeo, e despois se enterraron ali na capela da Orde Terciaria, que é preciosa, e Dominica, unha irmá de Ramón. Están ali os tres. O mausoleo é precioso, pois, lamento non ter tido unha foto, porque é precioso. Además, non sabemos tampouco datos do que en o fixo, pero posiblemente fora de Coruña, de Cataluña, quixen decir, ou de Valencia, porque é onde se facía ese tipo de mosaicos con fondo dourado, etc. A preciosidade. Por eso é un perfil completamente diferente. É diferente, sí. O cal non lle quita todo o valor que ten, porque, bueno, porque aínda metida dentro deste marco, bueno, de unha alta sociedade da época, cun compañeiro que parece que non lle poñía grandes trabas, non, ni grandes límites, pero aínda así había que decir, eu quero unha máquina fotográfica, non, quero comprar unha cámara aquí na Exposición Universal de París, ano 1900, unha muller quere comprar unha cámara fotográfica. Bueno, pois iso tamén ten valor. Sí, ao mellor ela estuvo relacionada tamén con ambientes cultos en Porriño, ao mellor tiña tamén deseos de comprar unha cámara e non tuvera oportunidade. En calquera caso, e xa co tema da escultura tamén queda claro, ela tiña inquedanza artística, non? Sí, leía moito tamén, o sea, unha persoa culta, interesada por todo, non? Eu recordo a viveza dos seus ollos, a primeira e única vez que a vin, que é unha persoa xa de bastante idade,
Unha persona, eu diría, luminosa. O sea, non sei, os inquedos e tal. Bueno. Sí, por favor. Mira, ao ser unha familia tan relevante, esas familias tan relevantes do punto de vista económico e social, que relación, tiña unha ideoloxía definida ou que relación tiveron co poder político do momento? Vamos a ver. Co poder político me parece que eran bastante neutros en ese sentido, por o que me parece, pero casualmente Ramón era dunha agrupación popular obreira ou algo así. Cando faleceu, o Ideal Gallego, que sabemos que era un partido, un periódico de clara ideoloxía católica, etcétera, dixo, máis ou menos, eu teño recollido no libro, don Ramón González era un buen hombre, a pesar de algunhas ideas equivocadas que tenía. Algo así. Se era respetado por unhos e por outros, facía donacións e tal, pero a pesar de que non todo, e despois sustento que era de unha agrupación popular obreira. Eu penso que implicados políticamente non estaban, pero, digamos, o interés social, por exemplo, de Ramón era clarísimo. É clarísimo porque, xa digo, unha familia mariñeira quedou signada por un naufraxio porque morreu o marido, etcétera, pois ali vai a tal. O sea, na gripe do 18, bueno, deu cartos para todo o mundo. En épocas de fame comprou fariña, barcos de fariña e todo, para que a xente fixera pan, aquí en Porriño, e pudera comer. O sea, a súa implicación social era moi grande. Pero políticamente me parece que non, eu non teño constancia. Agora, esa noticia do Ideal Gallego, cando a lei fixo moita gracia. Moita gracia. Me está parecendo moi interesante. Eu vi, bueno, cando me mandou unha información desta charla vin, porque leín Corona. Entonces, eu no Porriño coñecía unha Corona. Entón, preguntei, non? Está moi relacionado con Corona, que era, no Porriño había 3 Coronas porque ele era madriña das 3. Eu coñecín a unha e dixerme quen eran as outras, Corona de non sei que, Corona, pero non sei quen son as outras dúas. Esta Corona era Corona de Chorras. A xente da miña edad maior conocía a ferretería de Perleirós. Esta era Corona de Chorras e que ven o nombre de Corona por Corona González Santos. E que había esas 3... Claro, é que as outras dúas dixerme co apodo que tiñan, pero non anotei, entón non sei. Amadriñou a varias nenas aquí que lles puxeron o nome de Corona. Entendo que están falecidas esa persona. Como se dice, ali do centro Porriño, aí donde unha editorial non, unha imprenta, que máis casos descoñecidos. Xa. Bueno, do barco da fariña, iso non o sabía eu, tamén é impresionante. Sí, pero ali estaban sempre. Na foto, esa que puxen antes, que estaban todos facendo un cadro con traxe típico galego, etcétera, Podemos recuperarla, se queres. En esa foto, todos os traxes están pagados por Ramón González. Podo... Aquí abaixo, primeiro. Non, abaixo está. E agora... Todos os traxes, e en Ribadeo, aquí foron todos subvencionados por Ramón González. E en Ribadeo hubo un grupo hacia 1930, máis ou menos, folclórico moi importante, que era Cantigas da Mariña. Tamén cantidade de figurantes, non?
compoñentes. Casualmente, Xosé Ramón Fontán, o sobrinho de Corona e Ramón, era un neno e era compoñente dese coro, Cantigas da Mariña. E tamén subvencionou Ramón González todos os traxes, aparte de que a veces vemos no periódico pois ha ido a Ribadeo el grupo lucense Cantigas e Aturuxos a dar pois, un recital, non? E el señor don Ramón González, filántropo local, les ha obsequiado con un champán de honor, non sei que, non sei cuándo, non? Ribadeo, o teatro, deu cartos para que a Sociedade Filantrópico-Dramática comprara o teatro, arranxou, non? La Sociedade La Concordia, que é unha sociedade de socorros mutuos, pois, que ainda existe. Que ainda existe, eu teño a honra de pertencer. O que pasa que agora non ten esa finalidade de socorros mutuos porque agora todo o mundo ten seguro, non? Pero antes, cando un obreiro ou alguén pois, se veía menoscabado, morría, por exemplo, a cabeza de familia e tal, a Concordia axudaba a todo o resto da xente. Bueno, e tamén daban clases aos fillos de obreiros e tal. Bueno, pois Ramón González subvencionaba as clases de pintura, instrumentos musicales para que los de la Concordia toquen. O sea, que me puse a mirar e, bueno, el se foi, como vos dixen, aos 14 anos a emigración. Digo a emigración porque non sei se non estaría na Habana antes de... Isto non o teño claro, pero algo de eso hai. Antes de chegar a Argentina. En Argentina, porque el estudou náutica e comercio na Escola de Náutica e Comercio de Ribadeo, porque o pai tiña relación con os buques, buques mercantes, pero el non lle gustaba a navegación, a el gustaba o cálculo e o comercio. Entón, ao chegar a Argentina, primeiro a Buenos Aires, despois a Rosario de Santa Fe, meteuse no comercio de ramo do comercio xeral e tal e cual, non? E empezou a prosperar. Empezou a facer inversións, de comprar terreos, vender, etc. E chegou a ter unha gran fortuna. Pero, se vesen en Rosario de Santa Fe, si pertenece al Club Español e dá dinero, un dos socios fundadores, e non sei que, non sei cuánto. E foi unha constante, e ao falecer el, Corona igual. Ela continuou, iso tampouco dixemos, pero é verdade que ela, así como, bueno, igual xa non quitou fotos ou faría menos, pero o labor filantrópico sí que o continuou despois de morrer. Sí, xa digo, a Cruz Vermella, na Cruz Vermella e todo, foi condecorada. Non o incluí no libro porque non o tiña, pero sí hai un diploma e unha condecoración e unha medalla na Corona González Santos. Estuvo no Hospital de Bellavista, de Vigo. De Vigo? Sí, Bellavista. Bellavista. Non teño recollido que era de Bellavista. Non o coñezo. Bueno, cuanto que sería no 36, claro, agora xa non, eso non existe, non? Non, non me sonas. E, bueno, eu estou convencida, bueno, a parte do mecenazgo, a Benito Prieto Cousen e a Antonio Medal, estou convencida de que a moita xente a librou ela na guerra. Intercedeu. Sí. Non sei, o que pasa que, claro, non teño tampouco aí unhos datos fidedignos. Pois siguen faltando moitas páxinas sobre Corona, haberá que ilas recopilando. Bueno, non sei se alguén máis quere facer algunha chega, e se non, pois deixámolo por aquí. Agradecervos a todas e a todos... Sí, perdón, claro. Es que faltan páxinas, ao mellor esas fotografías que ten a Diputación que están aí para investigación, ao mellor sacalas a luz, que aí habría moita páxina tamén, non? Para completar, moita información para completar, non? Sí. Bueno, aí están, quero decir, están a disposición de quen as queira consultar e estudiar. Sí. Para expor non se podrían... Pois, como todo... Como entendo eu, e como temos aquí máis xente da Deputación, pois que me corrixan ou me completen, pero, bueno, como institución legataria, o sea, eles son, pois, guardacustodia, non, dese legado, e todo ese legado que conservan non só de Corona, sino de moitísimos máis autores, de cando en vez preparan
exposicións e mostras para sacalo a luz periódicamente. Quer Quer dicir, non hai espazo non no museo para que este todo exposto ao mesmo tempo, pero sí que periódicamente se... É verdade que é un gran traballo de investigación o que habería detrás de... Fíxate cantas páxinas aquí, o sea, 12 anos de investigación de Celia, e aínda hai aí moitas sombras, non? E moitos datos que ela non é capaz de confirmar. Entón, bueno, eu quero imaginar que preparar esa mostra será unha traballera importante. El Hospital de Bellavista era el que hoy es el colegio de los jesuitas. Ah, hai jesuitas. Y durante la guerra, en 1937... Ah, mira, claro, bueno, pues que San Google nos salve. De Google. En el año 1937 se hizo un hospital de evacuación de Bellavista porque había muchos heridos de Marruecos. Le llamaban el Hospital Moro de Bellavista. Bueno, pues xa sabemos, unha cousiña máis. Eu quería subliñar que todo este traballo primeiro puiden facelo por axuda da familia de Corona, porque senón sería imposible sacar tantos datos, se portaron conmigo fantástico. E despois, por os don Pablo Platas, o cónsul de Argentina, de Rosario de Santa Fe, porque o Club Español de Rosario de Santa Fe me quise poñer con eles primeiramente en contacto, pero vi un correo que por cousas da técnica non funcionaba. Entón, pois, busquei o consulado e mandélle un correo ao cónsul, non? E, pois, os 2 días tiña 4 ou 5 correos de xente de Rosario, do Club Español e tal, ofrecéndome o que quisera. E agora estou en contacto con os membros do Club Español e con dona Susana Valiente, que é unha señora que precisamente a que interviu e organizou o matxe de Firma Maior de Estévez e Corona González Santos, e me dice que continuamente lles están facendo homenaxes. Incluso hai un edificio que é unha cousa moi curiosa que tamén nos recollo no libro, que se chama Edificio Ramón González. Porque Edificio Corona. Ramón González. Ah, Edificio Ramón González. Sí, porque dos bens que Ramón González tiña en Rosario, Corona vendeu cousas e tal, e tiña, pois, un solar. En ese solar se fixo un edificio, pero os do edificio, o que nos está ensinando a repercusión que tiña Ramón González. Os dese edificio puxéronlle pola súa conta Edificio Ramón González. E está en unha placa. O sea, que a memoria permanece moitas veces. É curioso, non? Pero por si acaso non permanece, pois quédanos a nós o compromiso de rescatar todos eses capítulos, porque senón igual se perden. Así que grazas, Celia, por dedicarte a rescatar este capítulo. Grazas a todas e todos vos por acompañarnos esta tarde. O podcast xa está disponible para quen o queira escoitar, como normalmente facemos nas plataformas iVoox e Spotify, e tamén, que se callar é o máis doado, a través da web da Deputación de Pontevedra. Se queredes, estar ao tanto de próximos faladoiros desta colección, que aínda nos quedan uns cantos, pois recomendo sempre seguir as redes ou suscribirse ao boletín da Deputación e estaredes informados do próximo. Aínda nos faltan as mulleres no mundo do viño, a primeira parella de policías de Vigo, ese prometo moito, vai ser moi divertido, Begoña e Marina, e tamén nos falta a cineasta Cruz Risco, así que quedades convidados. Moitísimas grazas. Que yo supiera de tu realidad y no comprendes que no es tu signo positivo el que invierte en conflictivo las cosas del que